Teresa, un galardón moi importante e moi especial e 28 edicións. A verdade é que sí, é un galardón que é unha referencia porque poucos premios hai onde pois justamente o xurado sexa un xurado novo. Eso significa que a literatura está viva, que ten pulsión, que a xente quere ler, revelarse lendo nestes tempos de tanta tecnoloxía é unha maneira de revelarse e ademais eu creo que son un referente porque calquera persoa de Santiago de Compostela despois dos premios San Clemente e Rosalía, se non leu os libros vai rapidamente a comprar eses libros. Os clubs de lectura teñen eses libros como referente. Creo que moita de nós xa temos, pois, casi podíamos decir un andel na nosa casa onde poñamos as obras que foron premiadas no premio San Clemente e Rosalía. Así que a verdade é que é magnífico poder estar aquí, unha iniciativa que entendo que non é por azar que nacese en Santiago de Compostela. Santiago de Compostela é un lugar europeísta, aberto, universal, en donde se dialoga a cultura que se fai aquí coa cultura de fora e por iso creo que é o sitio idóneo para que naza. Así que longuísima vida a estes premios San Clemente e Rosalía. Foi un día moi especial no centro. Sí, moi intenso, a verdade que moi intenso dende primeira hora da mañá. Levamos, preparando este acto durante moitísimo tempo, entón ter aquí o alumnado preparado, os autores que foron chegando ao longo do día de onte, acollelos, estar con eles, ter as mesas redondas co alumnado e agora o acto, pois a verdade que intenso, pero moi bonito. Levo moitos anos vivindo como, non como directora, que é a primeira vez, pero sí como profesora de aquí do centro, a verdade que disfruto moitísimo con este acto. No 28 edicións este premio, un galardón moi importante no que tamén se premia a literatura en galego. Pois sí, é a oportunidade de que o galego e a nosa maravillosa literatura xogue en pé de igualdade con a grande literatura do mundo, non? Con obras editadas en lingua inglesa, en lingua castelá, dos libros máis vendidos no mercado editorial internacional, pois está a literatura galega nese mesmo nivel, non? É algo, unha mensaxe que transmitimos moi importante e que dá unha idea tamén da altura da literatura galega neste momento. Pois sí, moi contento porque é un premio especial, un premio que casi é perfecto, gústame dicir iso, porque aínda que hai unha preselección que forma parte do profesorado, a partir de aí o premio ten todas as características dun premio limpo, original, inocente, e tamén que se guía polos gustos sen ningún tipo de prexuizos, porque son lectores que aínda ni siquiera coñecen os autores, tal vez é a primeira vez que nos len, e contribúe de alguma maneira este premio pois a formar lectoras e lectores a unha idade que eu penso que é fantástica, que é de 16, 17 anos, que cando realmente as grandes experiencias cos libros acaban despois converténdonos en lectores no futuro, non? Por lo tanto, eu estou moi contento, máis que nada tamén porque comparto con Mayo Farrell e Alejandro Zambra que me gusta moito como escriben, e porque é un premio ao que non te presentas, é un premio que está entregado precisamente por lectoras e lectores desprexuizados que simplemente se deixan levar pois polos seus gustos particulares. Muy contento, la verdad, creo que es una idea genial que debería imitarse, porque por la contundencia que tiene, ¿no? O sea, la seriedad con que se emprende y los diálogos que permite.